O barrio da Milagrosa recordou esta fin de semana o seu pasado labrego coa 21ª edición da Festa do Campo e da Artesanía. Tuvemos preto de 80 expositores, unha exposición prácticamente de produtos de toda a provincia de Lugo, de León, de Coruña, de Zamora, do norte de Portugal, de Asturias. Recuperamos a ubicación tradicional, que era aquí na bella plaza da Milagrosa. Unha feira que comezou o venres co pregón a cargo do presidente da Deputación de Lugo, Darío Campos, que recordou a historia dun dos barrios máis senlleiros de Lugo. A comida foi unha das protagonistas nesta festa, que non só acolleu expositores con produtos como o queixo ou as filloas. Llevamos un pouco de todo, de quesos variados, de quesos de mezcla, desde mezcla oveja curado, cabra, embutido de la cecina, por supuesto, que non falta, a cecina típica de León. Estamos facendo fillogas, facémolas con auga, harina, huevos e sal, e un pouco de aceite. Senón que tamén gardou un espazo para a degustación de follados, rosquillas ou chourizos á grella que fixeron as delicias dos veciños e visitantes. Está moi ben todo. Está fenomenal o chorizo. Ademais, foi bon día, apetece. Un pouquiño pan e tal, ben. Está moi rico, moi rico. Sí que o probamos, moi rico. É unha pasada, de verdade. Pero non iba a ser todo comer. A feira tamén contou con artesáns que expuxeron os seus produtos aos visitantes, como estes obxectos de decoración feitos de papel. O periódico hai que convertilo en isto. En estes papeliños, e despois traballas empezando como un cesto, e dándolle forma de cesto, de sombreiro ou do que queiras facer. E as botellas van con cordón e esparto. Ao final poucos se resistiron a mercar algún produto. Acabo de comprar aquí unos productos veganos y son lentejas de cacahuete, remolacha y nueces y pimientos con anacardos. Para probarlos, no los conozco. Un ano máis, os veciños da Milagrosa acabaron o seu obxectivo, dinamizar o barrio.